Bos días, grazas a todos por vir. Xa fixo unha introducción excelente Julián, entón non me vou parar moito. Só dicir, como engadido, que a enerxía é un elemento central do desenvolvemento industrial, xa o sabedes, industrial e económico, que ademais é un elemento socialmente moi sensible porque ten un impacto a curto prazo nos prezos que paga a cidadanía, como tamén xe comentou, e que a isto engadimos agora un contexto xeopolítico pois complexo, cambiante, que produce nesa folla de ruta que nos marcamos cando decidimos acometer un proceso de descarbonización, de transición enerxética, pois esa folla de ruta está recibindo unha sorte de impactos, de abaneos en direccións que igual son difíciles de predicir. Dicía, creo que era Enrique Juliana, pero non sei exactamente se era el, que a política de Trump funcionaba como electroshocks, non? Que facía un electroshock para marcar un estado de ánimo na poboación. Bueno, esa folla de ruta tamén está a recibir electroshocks, non? Neses movimentos xeopolíticos que se producen. E iso é o que queríamos abordar hoxe, unha mirada dende Galicia dese contexto internacional. Vou facer unha cousa que, como os ponentes son moi interesantes, porque son moi interesantes, voulles facer unha preguntiña para que nos expliquen os seus proxectos e os seus pensamentos, aproveitando para presentalos, e despois abrimos un debate que veredes que vai ser moi amplo e moi flexible, no que podedes intervir e respostarvos como en calquera debate, no que vamos ter tempo para reflexionar, así que non vos preocupedes que non estaremos mirando o reloxo tampouco, vale? Pois vou empezar por aquí. Vou empezar por Juan Diego Pérez, que é o director da Autoridade Portuaria da Coruña, e polo tanto, sempre digo, cando ven un representante da túa institución, que sodes como un embaixador de grandes empresas e de grandes proxectos, porque é así. Repsol, que temos tamén a directora da refinería, pode dar conta delo. Juan Diego, tiña dúas cousas para preguntarche que son máis ou menos de actualidade. Unha é o proxecto de eólica marina, que realmente non é novo, pero que recentemente recibiu o respaldo de unha axuda de 100 millóns de euros, que é o Golfo Ártabro Offshore Wind, se non me equivoco. Quería preguntarche por iso, porque se nos podes contar un pouco cal é ese desenvolvemento, e de paso preguntarche tamén se neste cambiante contexto internacional notastes un recollemento deses proxectos renovables que chegaron a interesarse polas vosas instalacións, non sei se se ralentizaron, se houbo pasos atrás ou se continuamos co pulso firme a pesar de certa incertidume que pesa sobre, por exemplo, sobre os proxectos de renovables, sobre o prezo da enerxía, sobre a rendibilidade e imagino que tamén na financiación, que tamén lles afectará precisamente por esa dificultade de predicir, de ter visibilidade sobre a rendibilidade. Bueno, lo primero, muchas gracias a Economía Digital por permitirnos estar aquí a contar un poco, pues, nuestra experiencia. Y bueno, pues sí, lo primero es que hemos tenido la suerte de recibir, pues, 100 millones de euros de una convocatoria del IDAE, de Porto al Mar. Es una convocatoria que ya llevamos trabajando, pues, desde hace 3 años, que bueno, pues tuvimos la visión de crear el proyecto estratégico en el puerto exterior de A Coruña Greenport, a través del cual, pues, generamos 5 líneas estratégicas, una de las cuales, pues, era el desarrollo de eólica marina en el puerto exterior. A esto se nos sumó, pues, la iniciativa privada, obviamente, pues, no es solo la parte de infraestructura, sino que es necesario que las empresas que construyen eólica marina, pues, se unan y principalmente, pues, la más grande que tenemos aquí en la zona, que es Navantia, fue nuestro principal tractor para continuar con el proyecto. Así, nos unimos al Puerto Ferrol para hacer una coordinación conjunta de lo que es el proyecto y nos presentamos a la convocatoria y recibimos 100 millones que son básicamente para generar casi 500 metros lineales de línea de muelle en el puerto exterior, en lo que es la zona sur, para habilitar todos los espacios necesarios para que tanto Navantia como otros 4 concesionarios que han solicitado concesión en Langosteira, pues puedan hacer sus trabajos, cimentaciones de eólica marina, montajes, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces sí, estamos muy contentos con el resultado, porque además no solo va a traccionar estos 100 millones, sino la parte de la inversión privada y la parte, pues, de toda la cadena de valor del sector de la eólica marina que vamos a poder implementar allí. E sobre os proxectos renovables, notastes un Que se retraen un pouquiño ou que seguimos firmes? No, todos los proyectos renovables viven en la incertidumbre. Puede ser hoy Ormuz, antes es Ucrania, o sea, cualquier proyecto que tiene un grado de maduración de 5, 6 o 7 años vive en la incertidumbre. Pues algunos por circunstancias van más rápido, otros van más lentos, pero vamos, no hemos notado lo que es una ralentización. Sí notamos que se van adaptando a medida que van cogiendo su madurez a la velocidad que tienen que ir. A veces pues la expectativa es muy elevada y se cree que todo está para antes, y en algunos otros casos pues la expectativa pues se va dilatando a los tiempos que tienen que tener, ¿no? Esa vai ser unha cuestión, se fomos igual demasiado rápido nas nosas expectativas dende fora ou na planificación da transición enerxética. María igual sabe algo disto porque é CEO de Xeal e ademais de producir ferroaleacións na Costa da Morte, nas plantas de Cee Dumbría, ten dous proxectos de descarbonización, bueno, un de renovables, que é unha planta hidroeléctrica no Monte da Ruña, se non me equivoco, e outra é a planta de carbón vexetal. Quero que me digas como van eses proxectos, pero quero que me digas tamén, porque estamos neste espírito de mirada ampla que nos guía, quero que me digas tamén como afecta a regulación europea ao mercado das ferroaleacións, porque recentemente, creo que a finales do ano pasado, se non me equivoco, aprobáronse unhas salvagardas. Entendo que pola entrada de produtos, sobre todo de Asia, non especificaba, para protexer esa industria europea das ferroaleacións. Eu non sei como de importante é isto para Xeal e para a industria española en xeral, ti seguro que o sabes, pois entonces pregúntote. Perfecto, pois nada, antes de nada, moitas gracias a Economía Digital pola invitación. É un placer estar aquí con todos hoxe. Vou empezar pola última pregunta e despois enlazo cos proxectos, vale? Respecto a canto de importante é esas medidas que mencionabas de salvagarda que aprobou a Unión Europea a finales do ano pasado, hai que entender un pouco o sector das ferroaleacións, en este caso, que é o que nós producimos, vale? As ferroaleacións, por facelo moi sencillo, son un produto que son parte integral da cadea de valor do acero. Ningunha tonelada de acero se pode fabricar sen ferroaleacións, vale? Ese é o primeiro dato importante. E ademais son un produto que se conoce como commodity, comoditizado quero dicir, non hai ningunha diferencia entre unha ferroaleación que fabricamos, por exemplo, en Xeal, na Costa da Morte con unha ferroaleación que se fabrica en China ou en Kazajistán ou na India. Non hai ningunha diferenciación, é un produto químico, vale? Entón, o sector, como a maior parte das commodities en Europa, ten varios problemas. Primeiro, hai un problema de sobrecapacidade mundial, xa hai máis capacidade instalada no mundo da demanda en este momento, e sempre que, sobre todo, pois China, que é un gran xigante productor e ademais consumidor, non crece normalmente a dous díxitos, hai unha gran cantidad dese metal que chega á Unión Europea. Chega ademais a unhos precios cos que os productores europeos non podemos competir. Non podemos competir, primeiro, porque non competimos desde o punto de vista das reglas de xogo. Nosotros sí que temos que producir, pois, de acordo con toda a legislación medioambiental, temos que facer proxectos de descarbonización que despois mencionaremos, unha gran parte deses productores non teñen esas mesmas reglas de xogo e ademais o precio da enerxía é máis caro en Europa que en esos terceiros países, co lo cual hai un problema de sobrecapacidade mundial e de precio, vale? Por este motivo, porque nos últimos 5 anos o sector veu como se cerraba casi un 60% da súa capacidade, é dicir, se cerrouse entre o 2019 e máis ou menos o 2024 un 60% da capacidade de producción de ferroaleacións en suelo europeo, e os productores europeos xa só tiñamos un pouquiño menos do 15% da cuota de mercado, é dicir, o 85% de todas as ferroaleacións que se vendían en suelo europeo non eran producidas por productores europeos, pois desde Euroaliage, que é a asociación europea que aglutina todos os productores de ferroaleacións en Europa, traballamos para conseguir unha medida de salvagarda. Unha medida de salvagarda, por facelo sencillo, é simplemente, de algunha maneira moi rápida e moi somera, protexer unha cuota de mercado para productores europeos. Iso, bueno, un proceso moi largo, lento, e tardamos casi 2 anos en conseguilo, pero efectivamente a finales do ano pasado conseguimos que se aprobaran para, en concreto, aleacións de manganeso e unha das aleacións de silicio ferrosilicio. Pero quedou fora o silicio metal, que é outra aleación, co cual pois non están sendo todo efectivas que nos gustaría. Pero é verdad que para o sector é moi importante que a Unión Europea dé esas señales de protexer o mercado interno frente a esa competencia coa que non podemos competir e que bueno, pois leva a que todo ese producto entre con produto producido en terceiros países, pero que emite CO2, que non ten as mesmas reglas medioambientais, que produce outros precios de enerxía. Entonces, para o sector é moi importante. E respecto aos proxectos, como ben mencionabas, bueno, as nosas divisións son moi diferentes, unha división industrial, unha división enerxética, retos e oportunidades completamente diferentes. Na división industrial, para cumplir con esos obxectivos da Unión Europea, témonos que descarbonizar, e para iso tamén temos unha subvención do PERTE de descarbonización, no noso caso, máis modesta, son 8,7 millóns, non 100 millóns, pero máis modesta que a da Autoridade Portuaria, pero permítenos, bueno, pois construir esta planta de carbón vexetal dunha inversión cercana aos 30 millóns de euros que estará rematada a mediados deste ano. Estamos a tope coa construcción para descarbonizar unha parte do noso proceso. Nosotros emitimos CO2 no noso proceso productivo, non porque consumamos enerxía, o sea, non porque usemos o carbón como fonte de calor ou para producir enerxía, sino no proceso químico. E con este proxecto vamos conseguir descarbonizar unhas 50.000 toneladas de CO2, un proxecto moi importante para nós. E outro, como dices, bueno, pois creemos que podemos ser na nosa división enerxética un actor importante para esa integración de renovables. Todo o mundo ahora, e sobre todo despois do apagón do pasado 28 de abril do ano anterior, fala de almacenamiento como un vector estratéxico para a integración de renovables, e aí temos un proxecto para a construcción dunha central de bombeo reversible. Estamos tramitando a concesión de augas. Gracias, María. Natalia Barreiro, a directora do Complexo de Repsol na Complexo Industrial de Repsol na Coruña. Vides de acometer unha mudanza, unha transformación desde os peiraos de interiores da Coruña ata o Porto Exterior. Non sei se se pode cometer unha transformación máis grande que esa. E Repsol é un actor moi interesante neste contexto porque ten capacidade de refino, pero tamén ten capacidade eléctrica, pero tamén ten capacidade renovable. Entón, a pregunta para Natalia, digo, púxenlle no guión que era un pouco difícil, pero que reflexaba un pouquiño esta importancia. Cal é o papel que pode xogar a refinería da Coruña neste contexto internacional, non? Tanto a refinería da Coruña como o resto de complexos que hai no Estado español? Agora que temos un contexto que non sabemos como vai evolucionar, pero no que sí que hai un cortocircuito nun nodo de carburantes como é Hormuz. Isto vai afectar ou previsiblemente afectará ao prezo que pagamos como consumidores e ao prezo de producir da propia producción na actividade industrial. Que papel pode xogar unha empresa tan relevante neste contexto, neste ámbito como Repsol? Muy bien. Bueno, primero, buenos días. Encantada de estar aquí, en este foro de tanta actualidad. En el contexto que estamos viviendo, se pone en relieve la importancia estratégica de la refinería de Coruña para Galicia, para España, del refino de Repsol en España y en Europa y del refino español en general, ¿no? Yo creo que las crisis son difíciles de anticipar, pero lo que sí se puede hacer es prepararse para afrontarlas mejor. Y eso es lo que ha hecho el refino español en las últimas décadas. Hay que considerar que más de la mitad de la energía del mundo está dependiendo todavía del petróleo y del gas natural. En Europa es más aún. Y en Europa, en las últimas décadas, se ha destruido capacidad industrial, se ha perdido un 20% de la capacidad de refino europea, se han cerrado, transformado en torno a 35 refinerías. Y claro, eso hace a Europa, en una situación donde tenemos las tensiones geopolíticas en un nudo tan sensible como puede ser el estrecho de Hormuz, la pone en una situación muy vulnerable, muy dependiente de terceros, ¿no? Sin embargo, en España tenemos una situación diferencial respecto a lo que ha pasado en Europa en estos últimos años. El refino español ha apostado por modernizar sus complejos industriales, sus refinerías, Ha apostado por hacerlas más flexibles y más competitivas en las últimas décadas. El sector de refino en España ha movilizado más de 27.000 millones de euros en inversiones en sus fábricas en las últimas décadas. Hemos aumentado un 15% la capacidad de refino en España. Evidentemente, todos estos datos nos sitúan en una posición diferencial respecto a Europa. No quiere decir que no seamos, que seamos totalmente inmunes, ¿no?, a las volatilidades del mercado, pero estamos en otra posición, en una posición que nos aporta una resiliencia, pues, que no tienen otros países o gran parte de los países europeos. En concreto, la refinería de Coruña pertenece a un sistema de refinerías de Repsol, un sistema de 5 refinerías que nos aporta además unas sinergias y una flexibilidad que no tienen tampoco otras refinerías que funcionan de manera aislada, ¿no? Y esas sinergias nos permiten adaptar nuestra producción, adaptar más rápidamente nuestros productos y nuestras cantidades producidas a la demanda, fluctuaciones como están ocurriendo ahora en la demanda, y adaptar también nuestra producción a los productos que más demanda tienen en el mercado, ¿no? Eso, al final, nos ha dado una flexibilidad en los últimos años, las inversiones que hemos realizado. Ahora mismo, en el refino de Repsol en España, podemos procesar más de 100 tipos de crudos diferentes. Nuestro aprovisionamiento está muy diversificado. Un 60% del crudo que traemos para producir gasoil, queroseno y gasolina viene de distintos países de América, un 30% aproximadamente de África y solo un 6-7% Oriente Medio, con lo cual estamos menos expuestos a la situación que está ocurriendo en estos momentos que otros países europeos o que otros países del mundo, ¿no? Entonces, estamos en una situación diferente. Esto, evidentemente, viene de una inversión que ha hecho Repsol durante los últimos años de más de 15.000 millones para hacer sus complejos industriales, entre ellos la refinería de Coruña, más fiables, más flexibles, más competitivos y, además, por el camino para reducir la intensidad de carbono. En la situación actual, por ejemplo, desde marzo hasta ahora, hemos invertido en Repsol más de 1.500 millones de euros para maximizar la producción de queroseno, que sabemos que es uno de los productos críticos que está demandando el mercado, que hay dudas si la aviación va a tener que reducir actividad, etcétera, etcétera, con el impacto que tiene a nivel mundial, ¿no? En la refinería de Coruña hemos triplicado la producción de queroseno desde marzo hasta ahora. Hemos sacado ya algún buque de producto, normalmente abastecíamos al mercado interno, hemos sacado producto para abastecer otras zonas y otras zonas de aeropuertos. Y todo eso en un contexto donde a mí también me gusta resaltar que refino no es opuesto a transición energética. Y eso es un mantra que tenemos muy negativo y que es absolutamente falso. El sector de refino es una plataforma básica para la transición energética. Produce el 50% de las materias primas para producir en la química los materiales. Y ese sector será el sector de refino el que nos permita descarbonizar sectores difíciles de electrificar, como son, el transporte pesado, la aviación y el transporte marítimo. Y además nos permitirá fabricar materiales circulares para producir productos renovables. Y los combustibles renovables son también un elemento indispensable en acelerar toda esta transición energética, ¿no? Con lo cual, me gusta romper un poco esa disociación que hay entre refino y transición energética, porque los complejos industriales se pueden transformar, y Repsol está apostando por ello. Vamos a invertir más de 4.000 millones de euros en los próximos años para avanzar en esa transición industrial, para producir productos renovables. Ya estamos produciendo en algunos de nuestros complejos productos 100% renovables. Estamos incorporando en nuestras gasolinas convencionales y nuestro diésel convencional un porcentaje cada vez mayor, acompañando la regulación de combustibles renovables. Entonces, todo eso nos va a dar resiliencia, va a aportar resiliencia a nuestro país, nos va a proteger de dependencias de otros terceros países para comprar directamente productos terminados y además tenemos una amplia gama de materias primas que también nos hace más flexibles a la hora de adaptarnos a estas situaciones geopolíticas tan tensas que estamos viviendo. Extraordinariamente interesante isto que explicas, Natalia. De feito, abordarémolo, creo que máis en profundidade. Xa me serve para introducir o debate. Vou aproveitar que vou falar con Fernando para iniciar xa unha fase de diálogo entre todos. Fernando, teño aquí apuntado, porque aparte de profesor da Universidade da Coruña, é coordinador do Grupo de Investigación en Regulación, Economía e Finanzas GREFIN, é codirector do Atlas da Galega da Empresa Comprometida, e tamén E aquí xa aproveito para facer un pouco de autobombo, unha das asignaturas de opinión de Economía Digital. Se poden léano porque é moi interesante. Eu tiña un profesor que é ensaísta que dicía que os medios de comunicación estábamos todos equivocados, que é unha frase que sempre queda ben, porque as análises políticas, as columnas de opinión, ou as reportaxes, as críticas de cinema, non teñen que falar da opinión do autor, o que teñen que facer é deixar ver a través. Que é ver a través? Pois tratar de explicar algo, tratar de interpretar a realidade, tratar de darlle ao lector ferramentas para entender algo máis ou o que está a acontecer nesas páxinas de información, non? Pois eu penso que os artigos de Fernando, el dicía, non me interesa nada a túa opinión, cóntalle aos teus pais ou aos teus amigos. A min ensíname algo. Creo que Fernando participa un pouco desta idea. E entón, aproveitando este comentario laudatorio, voulle dicir que nos explique un pouco <laughs> o contexto internacional. En torno a tres conceptos sobre os que el escribiu. Bueno, tres conceptos, tres elementos que son importantes un pouco co gallo da crise de Hormuz, da crise en Oriente Medio, que son os carburantes, o queroseno, do que falaba Natalia, agora hai un momentiño, o petróleo, creo que che puxera, para saber se realmente que riscos potenciais afrontamos, establecemos un marco de diálogo e así podemos xa falar todos. Bueno, moitas gracias, Rubén, polas palabras e tamén a Julián, a Economía Digital, por convidarme. Un placer estar aquí convosco. Bueno, un pouco por enmarcar, creo que todas somos conscientes disto, non? Estamos nunha loita de paradigmas enerxéticos. Entón, están por un lado os países dependentes a súa economía dos combustibles fósiles e do outro lado os que non temos esos combustibles e ademais poñemos do noso lado, porque así aí nos vai tamén a defensa do clima e a loita contra o cambio climático, non? Entón, o que sucede é que, digamos que dende 2014 que Putin ensaiou con Crimea que como podía reaccionar Europa ante esa posible invasión futura que aconteceu 8 anos despois con Ucraína, pois estamos nunha situación, digamos, onde gracias a Trump, pois todo isto, digamos, revolucionouse aínda máis, entón temos uns países dependentes das economías fósiles que son agresores actualmente doutras soberanías e que, digamos, teñen a maiores ese digamos, esa loita implícita tamén polos recursos minerais críticos, non? Entón, se o pensamos ben, o que está sucedendo tamén é o sea, é evidente, non? Que esa dependencia que en parte conseguimos coa transición á hora de producir electricidade coas renovables, xa non somos tan dependentes dos combustibles fósiles e demais, é certo que agora se está replicando o mesmo modelo no acceso aos materiais críticos. Entonces, estas grandes potencias que ademais teñen grandes exércitos, están activando tamén esa vía militar para desbancar a Maduro, porque non interesaba para as negociacións digamos, do que defende Trump, da industria bueno, pois eso, de combustibles fósiles que defende Trump, e por outro lado tamén pois esa loita contra Irán que quizáis vai na liña de esa hexemonía que busca Estados Unidos tamén no control do transporte de crudo, non? Entón, todo isto que nos dá, bueno, pois unha situación na que nós, Europa, España, Galicia, estamos no medio, estamos querendo, pouco a pouco, como comentaba Natalia tamén, pois aproveitando os recursos que temos e as infraestructuras que temos para esa transición enerxética, pero o que está sucedendo é que imos pouco a pouco e precisamente estes vaivéns ou estas agresións que ao final nos inflúen no noso bolsillo, no noso peto do día a día, están facendo repensar a propia sociedade europea, que precisamente é o que se busca, que esas crises vitais do corto plazo acaben dinamitando ese proceso de transición ou ralentizando ou cuestionando incluso, e o estamos vendo tamén co perfil de voto, esas políticas que, en certa maneira, pois, non nos axudan no día a día porque, efectivamente, pois, sáenos máis caro vivir, non? Pero, claro, o rollo é que non depende das, neste caso das renovables, sino do que sucede a nivel global. Entón, ou unha das elementos diferenciais que creo que cometeu un erro moi grande a Unión Europea foi fiarse de Estados Unidos, trasladar esa confianza de principal proveedor de Rusia a Estados Unidos. Foron máis de 120.000 millóns de euros o que custou ese trasvase á confianza de Estados Unidos, un socio que xa non é fiable. Que está rompendo o multilateralismo, e entón agora mesmo pasamos eso dun proveedor fiable que non deixou de selo a outro que tamén deixou de selo. Entón estamos por un 66% da importación de gas natural, por exemplo, dependendo de Estados Unidos. E ademais, coa crise de Irán, o que está sucedendo precisamente é que eses proveedores seguros, en principio, con eses contratos con Estados Unidos, están deixando caer eses contratos para precisamente vender ese gas natural pois eso, a outras industrias asiáticas, non? Entón, pois atopámonos en que nesa confianza de seguridade de suministro estáse vendo tamén coartada, non? Canto nos custa a nivel europeo ou español ou galego? Pois moito. A cifra, digamos, redonda, estase falando de 1.500 millóns de euros que custa ao día a nivel europeo esa factura. Despois, a nivel español, estamos falando de 7.000 millóns de euros, neste caso, o ano, vale? Perdón, 90.000 millóns de euros o ano, e a nivel galego 7.000 millóns, digamos, na nosa economía, non? Entón, bueno, todo eso son grandes cifras que ao final o que, digamos, o que nos afecta, por exemplo, a nivel galego, é que preto dun 4 ou 5% do PIB galego marcha para pagar eses combustibles, non? Digamos que tamén eu incorporaría aí o feito da febleza que ten Europa á hora de negociar co resto do mundo, non? Somos 27 voces, hai esa ausencia de única voz que xa se dicía en Europa dende o ano 2000, incluso relacionado coas negociacións tamén con Rusia daquela no ano 2000, de actuar como unha única voz, non? Entón, eso ao final racha tamén ese poder de negociación que podría ter Europa con 400 millóns de europeos que poderíamos negociar un único contrato cos suministradores, e ao final imos a illas pequeniñas negociando e aí perdemos todas e todos. Enlazando co que comentaba Natalia, eu penso que hai unha nova positiva relacionada co queroseno a nivel español, e é precisamente esa fortaleza que temos a nivel español en relación con ese proceso de producción de queroseno, de refino, fai que agora mesmo pois España sexa un dos, digamos, líderes ou voces referentes. Por qué? Porque precisamente temos almacenado pois máis do máximo que temos que ter, deses 90 días, 90 días, temos 92 días máis menos, desas reservas estratégicas, o que nos dá ese poder de negociación con Bruselas, porque estáse dicindo, non, que máis menos alí por inicios de xuño, se non cambia a situación en Hormuz, habría que activar ese uso das reservas dos países. O resto de países europeos, como contaba Natalia, decidiron non apostar pola industria de refino. Falamos de Alemaña, con unha media española, perdón, a media europea desa importación de queroseno está no 35%. A media española está no 15%. É dicir, somos autosuficientes en certa maneira, ata un 90% dese recurso, non? É unha situación boa porque pode negociar en Bruselas España pois ese manter, por exemplo, esa rebaixa fiscal que temos cos hidrocarburos, que Europa non lle gusta, pero que nós, por competitividade interna a nivel estatal, pois sí que a necesitamos. Está negociando España a compra conxunta incluso tamén de cupos de petróleo. Bueno, digamos que tamén non sei se é así, Natalia mellor o pode confirmar, que si hai voces que dicen que o goberno español está intentando tamén atraer axuda europea para poder reconvertir a industria de refino tamén cara ao SAF, cara a ese combustible, e que España sexa finalmente líder europeo na produción dese combustible sostible a nivel dese sector aéreo. Un último dato, e é que, como dicía Julián, 4 de cada 5 turistas que nos visitan a nivel estatal veñen vía aérea. 4 de cada 5. O sector turístico español depende, o sea, aporta ao PIB estatal un 15% do PIB. Somos a economía europea con maior, digamos, trasvase de rentas vía turismo. Claro, a España non lle interesa deixar de ter ese queroseno tamén, e, entre comiñas tamén, ao aeroporto de Madrid Baraxas, que actúa, digamos, como polo de punto de tamén de repostaxe nesas liñas que hai entre América e Asia, non quere deixar de ser punto estratéxico, non? Entón, todo iso confabúlase positivamente para darnos conta de que ao final, se ti dispós dunha boa infraestructura, podes tamén exercela tamén nas negociacións europeas. Enfío coas palabras de Natalia e de Fernando, da que xorde un medo é unha oportunidade, xorde. O medo é, teño aquí apuntada, as palabras do comisario de Enerxía da UE, Dan Jorgensen, que non sei se se pronuncia así, creo que sí. Non sei se recordades, pero hai unhas semanas dixo que estábamos ante a peor, co gallo de Hormuz, ante a peor crise enerxética da historia. Tedes, como, o sea, tedes na vosa visión o risco de que poidamos estar de que vai chegar esa peor crise enerxética da historia? Digo porque non hai nada, estábamos no ciclo inflacionista despois da guerra de Ucrania coa crise enerxética. Entón, claro, estas palabras asustan un pouco, porque aquilo non foi ben. Asustou, impactou de maneira moi inmediata na cidadanía. No seu peto, e mesmo diría que no que pensaba políticamente. E despois, a oportunidade é o que argumentou Natalia e estaba a expoñer Fernando. Temos unha maior resiliencia en España, a pesar de non ter algunhas capacidades como poida ser pozos de petróleo ou gas, pero sí que temos regasificadoras, por exemplo. Como vedes esta situación, este medo, esta oportunidade? Sodes máis emprendedores ou sodes máis medosos? Yo diría que hay que ser prudentes, pero no catastrofistas. <laughs> O sea, yo creo, a ver, España lo comentaba antes, ¿no? Tiene un sistema de refino muy competitivo. Tiene o concentra una capacidad de regasificación de gas natural del 30% prácticamente de la capacidad europea. Tiene una red gasista y una red de distribución de hidrocarburos líquidos muy eficiente y que conecta, todo el país. Tiene recursos renovables también, con sus dificultades para desarrollar determinados proyectos en según qué sitios. Tiene muchos aspectos positivos para ser resiliente y no esperar una crisis que vaya a suponer, una catástrofe, ¿no?, en garantía de suministro, etcétera. Ahora, inmunes no somos, evidentemente. Vamos a ver cómo evolucionan todas las situaciones, pero no estamos en la peor posición. Yo creo que en España estamos en una posición que sí que nos otorga cierta resiliencia, ¿no? ¿Qué pasa? Que al final necesitamos que para que las renovables se desarrollen, para que los proyectos industriales y sobre todo para no abandonar esa transición energética por el camino, ¿no? Porque es que no tenemos petróleo y gas, tenemos que aprovechar fuentes internas como materias primas para no depender de materias primas externas, que por mucho que tengamos un abanico amplio de aprovisionamiento que nos haga depender únicamente de una zona del planeta, que si hay una tensión, pues ya nos quedamos sin suministro, pero bueno, sigue siendo una dependencia externa, ¿no? Utilizar nuestros residuos para producir energía, utilizar el sol, utilizar el viento, es lo lógico, pero también la clave es desarrollar cadenas de valor a través de esas energías renovables. Eso genera empleo, eso genera industria, eso al final ayuda también a nuestra economía, no nos hace tan dependientes del sector servicios y también equilibra, ¿no?, una economía, tener un sector productivo fuerte y con una energía asequible para ese sector productivo, para que todos podamos competir con otros países que ya sabemos que tienen unas reglas del juego diferentes, ¿no? Yo creo que hay que ser un poco más optimista, pero siempre poniendo en juego que necesitamos apoyos regulatorios, comentábamos las subvenciones para desarrollar determinadas cadenas de valor y determinados productos donde podemos ser una potencia en Europa y en el mundo. Entonces, si el marco regulatorio se alinea, las empresas necesitamos certidumbre en el marco regulatorio. Más que ayuda, yo diría certidumbre. Saber lo que va a pasar, saber cuál va a ser la fiscalidad. No que dependiendo del año, de según vayan los beneficios, pues ahora aplicamos más fiscalidad o ahora menos, ¿no? Toda esa incertidumbre siempre genera más preocupación a la hora de hacer grandes desembolsos en proyectos industriales importantes con mucho desembolso de capital. Y, hombre, si hay ayudas, una fiscalidad cierta y razonable y un marco regulatorio que enmarque el desarrollo de estos proyectos, pues puede ayudar mucho a que España juegue un papel fundamental, ¿no?, en toda esta transición. Igual pode pasar que claro, que as crisis son tan inmediatas ou tan repentinas que ese plan de desenvolvemento renovable parece que non se axusta aos ritmos de Dos propios proxectos, non? Isto é un tema que sempre abordamos, non? Os ritmos, o tempo de maduración de cada proxecto. Ti falabas del Juan Diego hai un momentiño sobre os proxectos renovables, de cara a ter o que se chama autonomía enerxética agora mesmo, claro, iso leva tempo. Neste contexto internacional, pois parece que hai de todo menos tempo, porque non sabes o que vai pasar mañán. E iso tamén incide na certidume, na previsibilidade da que falaba Natalia. Sí, totalmente. De hecho, no sé, si hacemos una encuesta aquí entre todos los que estáis y os pedimos que levantéis la mano, ¿cuántos pensáis que el estrecho de Ormuz se va a abrir dentro de 15 días? ¿Dentro de un mes? ¿3 meses? ¿Alguien opina que no se va a abrir nunca? Pues a lo mejor ese es el escenario que decir, al final, lo que tenemos que intentar es ser flexibles, ¿no? Y poder dar respuesta a lo que vaya viniendo. Obviamente desde esta esquinita no podemos hacer nada con la geopolítica mundial, pero lo que sí podemos es tener este grado, como comentaban mis compañeros, de resiliencia y de ir acompañando las distintas problemáticas que van viniendo, ¿no? Yo creo que en este sentido, no tanto los proyectos energéticos, sino lo primero que hay que dejar fijado es la garantía de suministro. Yo creo que la garantía de suministro sí que queda bien asentada, vinculada a todo lo que ahora mismo ya tenemos en Galicia, sobre todo por la parte refino, por la parte renovable y por la parte logística, que es la parte que nos toca. Es un poco daros cuenta que Galicia es una isla energética, sobre todo en la parte de hidrocarburos, donde no estamos conectados a la red de poliductos estatal, donde solo hay un poliducto que va de Coruña a Vigo y que todo lo que estos señores hacen entra y sale por el puerto de Coruña. Es decir, desde ese punto de vista, el refuerzo de las infraestructuras en el puerto, el refuerzo de lo que ellos le llaman el midstream, es muy importante para toda esa garantía de suministro que antes de saber si deseamos puertos renovables, si somos autosuficientes, vamos a dejar unas bases asentadas, que es dejar una garantía de suministro sólida, como ya está, y una garantía de suministro que permita que no tener problemas ante las variabilidades en el mundo que pasan hoy y volverán a pasar y ya han pasado hace muchos años, ¿no? Nosotros movemos mucho cereal, ya lo sabéis, y hace ya 100 años, ¿no?, había un dicho que para que haya buena cosecha en Castilla hacen falta tres cosas, ¿no? Agua, sol y guerra en Sebastopol. O sea que esto de la guerra de Ucrania y el precio de los cereales ya viene desde hace muchos años, ¿no? Así que yo creo que la flexibilidad es muy importante y la resiliencia es fundamental. Pero asúmelo como... O sea, temos que ter a capacidade para adaptarnos a calquera circunstancia, porque o contexto sempre vai ser voluble, variable, incerto. Esa sería unha idea, vale? María, ti eres pesimista? Eres optimista? Ves oportunidades ou non? Eu son como Natalia. Como Natalia. Hai que ser realista co que está pasando e saber tomar as decisións adecuadas. Eu non sei se vai ser a maior crisis da historia ou vai ser catastrófico, é difícil predecir o futuro, podemos ter diferentes teorías. O que sí que creo claramente é que demostra que Europa ten un problema estructural desde o punto de vista do desenvolvemento enerxético. Por qué? Porque Hormuz está replicando exactamente o mesmo que pasou na guerra de Ucrania. Hai un conflicto internacional, xeopolítico, externo, que provoca unha subida do precio do gas, o precio do gas provoca unha subida no precio da electricidade, o precio da electricidade provoca unha subida nos costes industriais, retrae inversión e demais, co cual estamos replicando o que vimos no 2022. Despois podemos falar de si se abren 3 meses en dous ou en un, cal vai ser a profundidade e como vamos a ser capaces de intentar reducir a inflación, como nos vai afectar a futuro. Pero o efecto máis inmediato está replicando exactamente o que pasou na guerra de Ucrania. Eu creo que o que nos temos que preguntar é que fixemos como Europa, como España e como Galicia, desde ese momento hasta ahora para estar mellor posicionados. Eu coincido con Juan Luis que Juan Diego. Con Juan Diego, que non vai cambiar, quero decir, non, de repente non vamos a estar en un entorno estable, donde todo é predecible, donde non haxa ningún Trump que genere ningunha disrupción, co cual temos que aprender a vivir con eso, pero para aprender a vivir con eso temos que poñer as bases para poder ter resiliencia, poder ter. Eu coincido en que desde o punto de vista de seguridade de suministro probablemente estamos moito mellor posicionados que outros países europeos, pero desde o punto de vista do impacto no precio, Sí que temos unha gran capacidade renovable, pero seguimos tendo unha gran dependencia do impacto do gas no precio final da enerxía. Puxemos todas as bases para ter pois o almacenamiento que deberíamos de ter en este momento para que esos precios non subiran hasta ese punto. Como nos impacta esas tramitacións dos proxectos tan largas que se eternizan para materializar algo que todos coincidimos en que é necesario, que temos que facer, en lugar de tardar 2, 3, 4 anos, tardamos 10, 15 anos. Colleranos Hormuz, Ucrania, e a siguiente, sen haber posto as bases. Eu creo que eso é o que nos está enseñando un pouco Hormuz, que seguimos exactamente replicando o mismo que pasou no ano 2022, e dándolle voltas ás solucións sin efectivamente tomalas de maneira efectiva e implementalas. Eu engadiría un pouco así a nivel de perspectiva, incluiría no diálogo tamén o concepto de custo de oportunidade. É dicir, canto pode significar non actuar agora e xa, non? No cambio climático é así, pero tamén no ámbito enerxético a nivel europeo e estatal, non? Claro, agora é que aos datos europeos destes 3 meses de guerra en Irán, saían os datos a nivel europeo, incrementáronse en 27.000 millóns de euros solo en 2 meses. É dicir, pasaron de 1.000 millóns de euros antes da guerra de Irán aos 1.500. Incrementamos en 500 millóns de euros ao día ese pagamento desa factura. Claro, que podemos facer, o que poderíamos facer se eses 27.000 millóns de euros nestes 2 meses non marcharan fora da Europa, senón que quedaran en Europa? Pois había aí Nicolás González Casares, eurodiputado, puña un tuit que dicía, pois poderíamos ter comprado, creo que nas 600.000 coches eléctricos, 1,8 millóns de bombas de calor en Europa. Claro, a idea é, se realmente non asumimos que nos vai custar cartos esa transición enerxética, nunca a levaremos a cabo, porque sempre teremos que pagar a curto plazo as facturas que significan ese chegar a fin de mes e dispoñer do combustible no coche, non? Falaremos despois, pero estamos moi mal en Galicia co tema da dependencia do diésel, por exemplo, a nivel de mobilidade, non? Pero máis alá deste paréntese, eu sí que animaría tamén a todos, incluídas as administracións, a necesidade tamén de repensar incluso o cambio de esquema. Por que digo isto? Bueno, pois, por exemplo, algo que afecta a Galicia, que xa leva afectando o desenvolvemento das renovables, penso que o sistema, digamos, que non permite visualizar a cidadanía, por exemplo, a retención de rendas. Dicir, a cidadanía o que percibe é que as empresas en xeral producen, e Galicia ten moi bons recursos para producir e estamos de acordo con iso, pero como se traslada isto finalmente á capacidade que ten Galicia para xerar economía a partir desa... É moito agora, é dicir, estamos falando de case un 5% do PIB galego, incluso a nivel macro, se incluímos o que é a facturación, falamos do 10% que achegan as renovables ao PIB galego. Perfecto. Canto máis poderían achegar e canta economía se esas cadeas de valor que dicía Natalia e María se ampliaran tamén aquí no territorio? Moito máis. É necesario tamén ser, non sei se dicir, imaginativos tamén para ver como conseguimos que as rendas fiquen no territorio para xerar esa economía e que finalmente os nosos rapaces, os que estudian nas universidades, non marchen, por exemplo, a Madrid a pois eso, a monitorizar unha instalación que está en Galicia, non? Que quede en Galicia a monitorizala, por exemplo. E isto tamén o levaría incluso á necesidade, saía antes na conversa, de quizáis repensar o sistema eléctrico como temos montado, non? É un sistema eléctrico, digamos, que foi deseñado, pois eso, no século pasado, alá por 1940-50, para, digamos, desenvolver unha realidade peculiar que tiñamos despois da Guerra Civil, e agora estamos nun sistema totalmente distinto que implica tamén ser imaginativos neste... Estánse empregando miles e miles de millóns para reforzar o sistema, para... A dúbida é, pódese manter así ou por que non empregar eses cartos que se están, digamos, dinamizando para esa seguridade do sistema, empregalos en redeseñar o sistema ou ir incorporando melloras que finalmente permitan que non sexa un macrosistema, sino microsistemas unidos a un macrosistema, non? E para iso tamén temos, eu tamén falaría positivamente das políticas. Finalmente as políticas non só de desenvolvemento industrial, sino tamén as políticas, por exemplo, para intentar topar o precio da electricidade, esa excepción ibérica, penso que tamén achegan, digamos, elementos positivos para considerar que realmente hai marxe tamén para conseguir actuar, non? No día a día da xente. Hai dous elementos, que non sei se son novos, pero hai un que é claramente novo, que é o engrosamento dos orzamentos en defensa, derivado desta propia tensión xeopolítica. Hai outro que case vén un pouquiño antes, pero que é o desenvolvemento dos centros de datos, que son grandes consumidores de enerxía tamén. Entón, temos por un lado proxectos que necesitan madurar. Antes dicía Natalia que prefire certidume a axudas, ou que son máis importante a certidume que as axudas, pero claro, non sei se a certidume, tal neste contexto internacional, se pode ofrecer dunha maneira clara. Queríamos preguntar se vai existir unha tensión entre os desenvolvementos enerxéticos que temos que realizar e o investimento público que destinamos á defensa e o aumento previsible do consumo tanto para ese rearme como tamén para centros de datos e outros desenvolvementos que consumen moita enerxía. Se Europa vai ter uns orzamentos tensionados para desenvolver todos estes proxectos que conlevan unha transición enerxética e que conlevan agora, neste novo escenario, asegurar o suministro, non? E ter o que se denomina soberanía enerxética. Como ves? Bueno, mi opinión particular es que Europa, más allá de todas estas tensiones o contradicciones en el manejo del presupuesto, sí que debería aclarar su hoja de ruta y cruzarla con el realismo de lo que estamos viendo, ¿no? De las situaciones que estamos viviendo. Una transición energética debe ser compatible, ya no digo con no destruir industrias, sino con crear nuevas cadenas de valor y nuevas industrias y reforzar la existente y mejorar la competitividad de la industria europea, ¿no? En lugar de destruirla y exportar emisiones o acabar importando, pues, todo lo que necesitemos en Europa, ¿no? Y eso es posible con una visión amplia de la transición energética y teniendo en cuenta soluciones que combinen distintos vectores energéticos y poniendo foco en las cadenas de valor completas de todas las energías nuevas y renovables que se puedan generar, ¿no? Entonces yo creo que es más un tema de visión o de estrategia que de, bueno, ir tapando agujeros, ¿no?, conforme van saliendo crisis. Hay que tener un objetivo con una visión muy amplia para no descartar nada por el camino, sino ir caminando hacia el camino que queremos en esa visión a largo plazo y no salir de esa hoja de ruta, ¿no? Y Europa hasta ahora, bueno, pues yo creo que también ha demostrado que tiene una visión bastante cerrada de la transición energética, que se está viendo que no cuadra con la realidad, ¿no? Porque la electrificación pura y rápida de toda la economía europea es complicada. Comentaba Fernando, las infraestructuras eléctricas no son ni de lejos lo que vamos a necesitar si queremos ir a una electrificación, ya no digo completa, intermedia de la economía española y europea. ¿Dónde está todo ese dinero? ¿Dónde está esa planificación? Cuando hablamos de la planificación en España a 2030 de mejora de infraestructuras eléctricas, probablemente hasta 2035 o 2040 no veamos nada construido físicamente para poder engancharte a la red y decir aquí tengo yo mi proyecto industrial para producir un hidrógeno renovable o para producir un SAF o este tipo de combustibles que sabemos que van a seguir haciendo falta en el futuro para mover determinado transporte, la movilidad, etcétera, ¿no? Entonces, bueno, no sé, yo creo que es un tema de ordenar prioridades, de tener una visión amplia, de no descartar nada, sino alinear combinaciones y soluciones que nos permitan llegar a donde queremos y llegar más rápido, y fortaleciendo la industria europea y evitando, bueno, pues lo que estamos viendo que está pasando, ¿no? Que no para de cerrar la industria europea, estamos perdiendo competitividad, está muy bien el coche eléctrico, pero si lo traemos de China, cerramos toda la industria del automóvil europea, tenemos que llegar a un camino intermedio donde realmente explotemos el potencial que tenemos en España y en Europa para hacer esa transición energética y para ser más autónomos desde el punto de vista tanto de industria como de productividad, como de la energía que generemos en nuestro entorno, ¿no? Eu coincido con Natalia, yo creo que es un tema de alinear prioridades. Creo que Europa está intentando hacer tres cosas a la vez: descarbonizar la economía al tiempo que quiere adquirir autonomía estratégica y al tiempo que intenta navegar las tensiones geopolíticas a las que nos enfrentamos en este momento. Pero creo Que la transición energética nos va a ayudar a ganar autonomía estratégica y esa autonomía estratégica nos va a permitir estar menos expuestos a esas tensiones geopolíticas. Pero coincido completamente con Natalia en que si Europa no tiene esa visión más amplia de conjunto y no es capaz de alinear esas prioridades, lo que hace es dar mensajes contradictorios o simplemente tapar agujeros de lo más inmediato sin tener esa visión de largo plazo. Yo creo que es un puzzle que tenemos que encajar, donde las prioridades tienen que alinearse para tener autonomía estratégica. Para eso necesitamos la transición energética que nos va a dar la autonomía estratégica y esa autonomía nos va a permitir no estar tan expuestos a las tensiones geopolíticas. Yo creo que Europa en este momento, y es mi opinión particular, podemos decir que existe muchísima regulación, el Fit for 55, ahora el Industrial Accelerator Act, hay muchísima regulación, pero yo creo que hay un exceso de sobrerregulación. Estamos realmente alineando todas esas políticas hacia donde queremos ir de manera ordenada para que las empresas, que al final somos las que tenemos que invertir, tengamos esa certidumbre regulatoria, esa seguridad jurídica, ese marco que nos permita. Yo creo que eso es en lo que tiene que trabajar Europa. Yo no creo que sea contradictorio, de hecho yo creo que alineado correctamente es la solución a lo que está sucediendo, pero tenemos que alinearlo para que las empresas podamos hacer las inversiones necesarias en el momento adecuado. Yo creo que ahora mismo Europa aduce de un exceso de regulación, pero a lo mejor poco alineada con los objetivos que se quieren conseguir para hacerlo de la manera rápida que se necesita en este mundo, que va a una velocidad de vértigo cuando en Europa todos sabemos que para tomar una decisión somos un poco tortugas, con lo cual creo que necesitamos alinearlo para aumentar esa velocidad en cómo nos enfrentamos y en cómo reaccionamos. Juan Diego, sí, ahí... sí, nada, un poco apuntando lo que ya están trasladando. Nosotros entendemos que transición es transición. No puedes pasar de 0 a 100 en cuanto al grado de descarbonización, y lo que tienes que apoyar son proyectos vinculados a ir minorando con determinadas acciones esa descarbonización que permita llegar a un objetivo final, ¿no? De ahí que el foco muchas veces de la financiación o de los propios fondos europeos tenga que estar también vinculada todo a propuestas híbridas, no solo focalizadas en cero emisiones, sino que hay muchísimas soluciones que se quedan en el camino porque no se les da el mismo apoyo cuando minoran el grado de CO2. Esto es, soluciones híbridas, soluciones donde la parte de hidrocarburos tiene su parte visible, donde también tienes una parte que reduce por eficiencia la parte de emisión de carbono. Quiero decir, hay toda una amalgama de soluciones desde el 100, que puede ser el que no queremos estar, hasta el 0, que es el que buscamos, donde hay que darle esta solución, ¿no? Nosotros intentamos acompañar a todas estas soluciones en la parte logística y hay muchas. Quiero decir, no estamos focalizando a acompañar solamente a los que tienen 0% de emisiones de carbono, sino que intentamos también dar salida a todas aquellas que permiten minorar la huella, que no puedes demonizar unas ni facilitar otras, ¿no? Fernando, quédannos Sí, nada. 5 minutos. Por engadir así algunha perspectiva a maiores que por enriquecer tamén, eu sí que agora iría aos cidadáns, penso que os cidadáns europeos temos que ser conscientes de que esta transición enerxética vai custarnos e vai supoñer un esforzo e que se non a realizamos estamos vendidos e vendidas, non? Eso xa o estamos a experimentar. Eu tamén defendería, comentaba María, que a nós a nivel europeo sí que nos diferencia unha defensa dos valores e unha defensa tamén duns criterios en base á nosa propia proposta común europea aos que non debemos de renunciar, non? É dicir, a defensa do clima, esa loita pola autosoberanía ou soberanía enerxética deben ser a guía sempre, non? E a partir de aí poderemos construir Europa, si non estaremos eso, a expensas do que digan outros canto lles temos que pagar por esas facturas de importación. E despois tamén eu diría tamén de ser imaginativos na posta en valor do que xa hai. Comentaba o Juan Diego, non, que temos moita infraestructura xa aquí. Temos a refinería, temos regasificadora, temos dous portos exteriores, temos a térmica de As Pontes pechada actualmente, con vías de poder facer algo alternativo, temos solo industrial, bueno, temos unha serie de elementos que creo que xogan o noso valor tamén como territorio. Entón, hai que poñelos, quizáis unilos todos, unir todas as forzas e a partir de aí dicirlle a Europa que nós podemos facer algo a maiores se Europa nos dá un impulso, non? É dicir, porque non tamén que esas infraestructuras que xa existen ao longo tamén, está saindo aquí dunha visión de longo prazo, cando se empezou a construír o porto exterior da Coruña ou de Ferrol, pensemos niso, pero estamos agora mesmo xa nun punto onde están a disposición. Entón, o exemplo que tamén da axuda do IDAE para os portos exteriores está aí, ese reflexo, non, de coordinación, de cooperación entre administracións, e penso que eso podería darnos un punto diferencial fronte ao resto do Estado, porque por ese carácter periférico que temos tamén, por esa tradición no norte, no noroeste galego tamén de desindustrialización, non, de cantos proxectos foron morrendo, pero penso que tamén esta situación nos pode beneficiar nese eido, non? É dicir, por que non reactivarnos e pensar a lo grande. Pois aí queda a mensaxe. Moitísimas grazas a todos, creo que foi realmente interesante, para os que non sabemos nada en particular, pois é un placer aprender con vós. Imos ir agora a unha mesa máis centrada no territorio, unha mesa de enerxía renovable, descarbonización e regulación, coa miña compañeira Cristina Díaz. Moitas grazas a todos.